Érase unha vez unha nena loura chamada Xemma. A Xemma encantábanlle os animais, xogar coas súas amigas e andar en bici. Cada día atopábase con Uxía nunha ponte no parque, a que chamaban a Ponte Bolboreta. Para chegar a ela, sempre iba seguindo o mesmo camiño. Unha tarde, Xema quise investigar novos lugares, así que decidiu ir por outro lado. Para a súa sorpresa, levoulle o mesmo tempo. Queredes saber por que ocorre isto, pero dunha maneira moi divertida? Explicarémolo matematicamente. Esta flechiña é o vector U, na que Xemma avanza cara arriba na súa bici dando 5 pedaladas. Estes outros morados tamén son U, xa que van na mesma dirección e sentido, ademais de Xemma dar as mesmas pedaladas. O rosa é diferente, o vector V. Para recorrelo, a nena dá 5 pedaladas, pero esta vez cara dereita. Aparece en varios casos. Por último, o vector W, no que Xemma avanza 8 pedaladas cara dereita. Podemos ver un exemplo gráficamente. O vector V non avanza cara arriba, o eixe Y, pero si 5 veces cara dereita, o eixe X. Estas son as coordenadas de cada vector. No primeiro oco, o número da X e no segundo, o número da Y. Para chegar ao parque, Xema fai unha combinación lineal de vectores, sumando e multiplicando os mesmos. No primeiro camiño, fai U 2 veces V, é dicir, 2 por V ou 2V, 2U e W. Para multiplicar os números polas coordenadas, multiplicamos pola coordenada X e pola Y. Para sumar vectores, sumamos todas as X e todas as Y por separado. Na primeira combinación, Xemma avanza 18 pedaladas cara dereita e 15 cara arriba. No segundo camiño fai 2V, 3 veces U, é dicir, 3U e W. Se facemos as contas, Xema avanzou o mesmo que na primeira. E agora é a vosa quenda. Poñede a proba a maxia das combinacións lineais.